Aproveita a música como elemento de comunicación, socialización e estimulación cognitiva. Este é o obxectivo do curso de musicoterapia que durante todo o mes de novembro se desenvolverá no Centro Sociocomunitario da Pobra. 15 usuarios da Asociación Ámbar participan nesta enriquecedora experiencia impartida por profesionais da Asociación Galega de Musicoterapia. Dende a asociación decidimos participar nesta actividade en colaboración co Centro Sociocomunitario e con Agamos porque queríamos proporcionarlle ás persoas usuarias do centro de día unha actividade no que crearan un espacio para o diálogo, a comunicación e a estimulación cognitiva e sensorial todo a través da música e dos sons. Ámbar e o Centro Social da Pobra colaboran ademais no desenvolvemento de outros cursos, como o Obradoiro de Técnicas de Busca de Emprego que se iniciou tamén esta tarde, ou o curso de Informática que xa se imparte dende hai un mes. Gracias a un fondo adicional que este ano temos no Centro Sociocomunitario da Pobra, decidimos levar a cabo unha serie de actividades ca Asociación Ámbar, unha delas é de Informática, que xa levan un mes vindo aquí ao centro. Hoxe empezamos esta actividade que é de musicoterapia. E hoxe tamén vamos a inaugurar pola tarde un novo taller para usuarios da Asociación Ámbar, que é un taller de técnicas de búsqueda de emprego.